A Festa da Reconquista é unha romería urbana no sentido máis tradicional con aditamentos de modernidade e que este ano vai a durar 8 días dende o 23 de sábado 23 hasta o 31 de marzo. E o que vamos a facer é poñer unha gran pantalla de televisión na Porta do Sol onde a xente pode asistir en directo á escenificación central de toda a parte inicial, pero despois se vai a televisar o asalto á Porta da Gamboa e ademais tendrá unha cámara cenital e se van a ver simultaneamente os libertadores e os encerrados que se van a rendir e, por tanto, se van a ver as dúas partes da Porta da Gamboa. Este ano cúmplese así unha fecha bastante redonda, que son os 25 anos. As 18 do sábado na Plaza do Berbés faremos a representación da destitución do alcalde Vázquez Barrera polas tropas do coronel Xalot, que foi o que estuvo en Vigo. A nosa proposta é novas escolas de Vigo para que participen. Efectivamente, 12 destas escolas participarán este ano no gran desfile da Reconquista Infantil, máis de 650 nenos e nenas, 100 persoas maiores, entre músicos, profesores, etc. Recorreremos as calles do Casco Vello a partir das 10:30 da mañá do mércoles 27. Remataremos na Praza do Berbés aproximadamente ás 12, onde faremos o fin de festa con a chocolatada e a participación ou a actuación de CEA Orquesta Fantasma. O sábado 30 e o domingo 31 que constituyen o grandísimo fin de semana da festa, no? Postos de artesanía, de hostelería, talleres. O sábado, efectivamente, ás 21 horas, un dos actos brillantes desta festa será o concerto de Treixadura na Porta do Sol e aí remataremos co peche de mercado ás 11. Para esta festa nós temos traballando máis de 700 persoas caracterizadas con algún papel, un posto violeta que estará ubicado físicamente no final da Rúa Real, principio da Praza do Berbés, onde de producirse, esperemos que non faga falta, de producirse algún acto de carácter machista, de carácter... estas cousas que todos sabemos que a veces ocurren en estos entornos festivos, tendrá ali esta persoa que sexa sometida a cualquier facatugada, un lugar onde será acollida, onde será escutada e onde tendremos un protocolo de actuación.